PNG que, digo yo con mellor ánimo, que son como o conto este de o vello, o neno e o burro. Vai un vello a cabalo dun burro e o neno andando e topa con uns do BNG e dinlle: ai, pobre neniño que vai andando. Entón baixa o vello e sube o rapaz. Un pouco máis adiante topan outra vez cos do BNG e din: pobre do vello que vai o vello andando e o rapaz a cabalo. Entón deciden subir ao burro o vello e o neno. Van os dous da cabalo do burro e topan cos do BNG e os do BNG: ai, pobre burro, estás ploptado os dous da cabalo do burro. Entón deciden baixar os dous do burro e volven topar cos do BNG e din: mira eses dous que van andando, son máis burros que o burro. Entón ese é un pouco o resumen do BNG, que dá igual o que se faga, dá igual que puñamos a cabeza para baixo e os pés para arriba, que sempre está mal, sempre as cousas que se fan nunca está ben. Entón, eso é o que como a creación dunha central láctea, e a eso é o que vou, que está moi ben que a vida, que a todos nos gustaría, pero vostede sabe o que supón construir unha central láctea nun concello. Un concello non a vai construir, e a Xunta de Galicia tampouco vai construir unha central láctea. Isto ten que ser un grupo privado que decida, como no seu momento, pois puido ir a Curtis unha central que se decida que quere vir a instalar a Galicia. Que, bueno, sempre terá a oposición medioambiental do bloque, porque cando a central decide instalarse, seguro que contamina e seguro que vai matar a alguén que pasaba por ali. Entón, esa é a segunda parte e por eso se define perfectamente o que lle decía.